A clínica do doutor Gonzalo López Castro volverá a facer da Pobra o epicentro da implantoloxía, grazas ao congreso que dende hai 11 anos ven celebrando na Vila Barbanzá. O estudo das patoloxías relacionadas cos implantes dentais centrará as ponencias desta edición que se celebrará o sábado no auditorio do Museo Valle Inclán. De forma protocolizada, os implantes aparecen na nosa especialidade no ano 70, é dicir, 47 anos que levan de traballo de forma protocolizada, e nestes 47 anos, é dicir, en unha estrutura moi xoven na nosa especialidade, aparecen enfermedades como, por exemplo, a mucositis e a perimplantitis, que é un dos nosos cabalos de batalla. O currículum dos poñentes, entre os que destaca o doutor en odontoloxía pola Universidade de Gotemburgo, Thor Berglund, dá idea da talla deste congreso internacional, que tamén contará coa presenza de dous profesores do Máster de Ciruxía Bucal da Universidade de Alcalá, José Luis Domínguez Mompel e Juan Larachao, que abordarán as atrofias óseas na implantoloxía. Pechará o programa do sábado o doutor Jaime Jiménez, cunha conferencia sobre o mantemento na implantoloxía a nivel estético, que dará paso a un coloquio coa participación dos asistentes. A xornada previa desenvolverase un taller de manexo de tecidos blandos e regeneración ósea que suporá a inauguración do novo centro de formación Atlantic Dental Institute, promovido polo doutor Gonzalo López Castro. A experiencia acumulada nesta década de seminarios odontolóxicos, a demanda dos asistentes aos nosos talleres, fai que puxéramos un paso máis adiante, intentar abordar un centro permanente orientado á posgraduación odontolóxica. O congreso conta coa colaboración de Dentsply Sirona Implantes e o Concello da Pobra, que un ano máis agradeceron o esforzo de Gonzalo López por poñer o municipio no mapa como referente da implantoloxía dental. Un evento perfectamente organizado de maneira profesional e que atrae a moitos profesionais do ramo pois a formarse ao noso Concello. O Concello fai moi pouco, simplemente poñen a disposición as dependencias, por lo tanto, agradecervos que contedes porque podías celebrarlo en Santiago, noutra zona máis céntrica, e decís seguirlo facendo aquí nun Concello como o noso.